O Dereito de Familia centrou a quinta edición das Xornadas Xurídicas do Concello de Sarria, nas que se abordaron asuntos como a nulidade, a separación e o divorcio. O foro contou un ano máis coa presenza de destacados xuristas, a maioría membros dos altos tribunais. Organizadas polo Concello e o Foro Xurídico Diego Pazos, en colaboración coa Deputación, asistiron unhas 250 persoas. Desde o seu inicio no ano 2007, Pascual Sala acude puntualmente a Sarria para participar nas xornadas xurídicas do Concello. Este ano, o agora presidente do Tribunal Constitucional correspondeulle a inauguración deste prestixioso foro, no que aludiu a independencia xudicial como algo con natural a calquera clase de xustiza. El respeto a la independencia judicial es manifestación precisamente de uno de los más grandes valores de la democracia. Y cuando se cuestiona la independencia es gravísimo porque o se tienen pruebas palmarias de que la independencia se ha quebrantado, lo que no se ha producido prácticamente en ninguna ocasión que yo conozca. O carácter monográfico destas xornadas permitiu aos relatores profundizar en aspectos do dereito de familia como a violencia de xénero e a garda e custodia dos fillos. O artífice deste foro, o maxistrado Román García Varela, encargouse da presentación da maxistrada da Sala Primera do Tribunal Supremo Encarnación Roca, que citou varias sentenzas relativas ao divorcio. Una pareja de lesbianas y la madre no dejaba que la otra, que no se habían casado, que la otra señora pudiera ver a su hijo. Y entonces, en este caso, se ha decidido por la sala que el hijo tenía derecho a verla a ella. No al revés. Nas xornadas debatiuse sobre as relacións conxugais, mesmo desde o eido económico. Ahora es muy problemático la hipoteca, pero lo lógico es que la paguen los dos que son deudores hipotecarios, ¿no? A clausura das quintas xornadas xurídicas de Sarria converteuse en unha homenaxe póstuma ao abogado sarriao Antonio Díaz Fuentes, a que asistiron os seus fillos. Na despedida, os organizadores garantizaron a continuidade deste evento. Para dar comezo ao Ar de Lucus, quixemos achegarnos a unha das moitas asociacións que xurdiron o amparo da festa romana nos últimos 10 anos. No Centro de Artesanía e Deseño de Lugo coñecíamos o traballo que está a levar a cabo unha asociación de mulleres artesás. O colectivo, bautizado co nome de Corazóns Artesáns, deseña e confecciona traxes e complementos textís de xeito tradicional. A reprodución dun tear castrexo preside o taller de Corazóns Artesáns, unha asociación de 6 mulleres con inquedanzas semellantes. Nos conocimos en un curso de cestería en el Río Rato y después, como ya se acercaban las fechas del Ar de Lucus, se nos ocurrió hacer algo para el Ar de Lucus y ahí ya es donde nos empezamos a asociar y a hacer trabajos en conjunto. Ademais de participar no Ar de Lucus, as impulsoras de Corazóns Artesáns presentaron 2 modelos na Gala Lucus Moda que despertaron a curiosidade do público. Nos dio a conocer mucho más y la gente pregunta mucho que cómo podría conseguir lo que creamos o si les podemos dar cursos de afieltrado, de todas las técnicas que usamos. La gente, la pieza que hicimos en macramé, pues como que tiene un concepto del macramé, como que es algo para hacer, para poner los cistecitos y eso. Y cuando les decías, se imaginaban que era ganchillo o algo así, les decimos, no, es macramé, el vestido está hecho en macramé. As técnicas que utilizan estas artesás son as tradicionais. Para realizar fieltros se utiliza vellón de lana. Esta es de lana merina, y se distinguen porque tiene la fibra mucho más larga. El proceso consiste en ir poniendo distintas capas de lana y poniéndolas entrecruzadas. La mojaríamos con agua caliente a 40 grados. Os resultados son unas telas consistentes como estos modelos. Dependerá la rigidez para lo que la queramos. En el caso de la muralla, pues la tuvimos que hacer un poquito más rígida, en este caso más flexible, claro, porque es una capa. As artesás gardan con moito celo todos os deseños da súa colección, entre eles cos que desfilaron na pasada cabalgata de Reis. O próximo 20 de xuño comeza o prazo de preinscripción na Escola de Imaxe Son da TIC para o curso 2011-2012. A escola, a única da provincia que imparte ensinanzas no eido do audiovisual, oferta un total de 44 prazas para cursar os estudos nos ciclos de realización e de produción de audiovisuais, radio e espectáculos.
O formulario de preinscripción pódese descargar na web da Fundación TIC e debe ser presentado na sede da escola situada na rúa Frei Plácido Rei Lemos antes do 9 de xullo. E tamén o vindeiro mércores día 20 ábrese o prazo para poder participar no programa Saúde e Benestar no Camiño. Gracias a esta iniciativa, a Deputación financiará a lucenses de máis de 50 anos parte das estancias de tratamentos termais nos 4 balnearios da provincia. Para inscribirse os interesados teñen que dirixirse ao Departamento de Servicios Sociais de cada concello ou á Área Provincial de Turismo. Deberán cubrir a folla de inscripción e unha declaración responsables cos seus datos persoais. Máis de 9.000 persoas coñeceron a riqueza medioambiental da provincia co barco Muralla de Lugo e multitudinarias feiras e festas ao longo deste ano. Aula Móvil pon fin á súa segunda tempada atracando esta fin de semana na capital durante a celebración do Arde Lucus. O Muralla de Lugo é unha iniciativa da Deputación que se enmarca no Lugo 2, o programa medioambiental financiado nun 70% con fondos europeos. Dado o seu éxito, o organismo provincial solicitou novos fondos comunitarios para a súa continuidade. Xermade celebra este sábado na Praza do Concello a primeira edición da Festa das Migas con touciño e chorizo. Pero ademais do aspecto gastronómico, ao longo da xornada haberá varias actividades. A primeira delas e a máis destacada será ás 9 da mañá no Concello, coa inauguración da ruta de sendeirismo Xermade Sotavento, en a que terá lugar unha marcha polos máis de 9 km de percorrido da ruta ata chegar ao Parque Eólico. Esa reacollerá do 23 ao 26 de xuño un mercado medieval como arranque da festividade do San Xoán. O aquelarre, que se instalará na rúa Diego Pazos da localidade e que estará ambientado no mundo das meigas, abrirá as súas portas o xoves pola tarde ata o domingo, con numerosos postos de artesanía. Ademais, durante eses días, o recinto feiral estará amenizado con varios mimos, obradoiros de artesanía para nenos e música de época tocada por un violinista tabiado de Druida.